O pasado mes de xaneiro, a Consellería de Infraestruturas comezou as obras do proxecto de mellora de mobilidade peonil da PO308 no tramo entre a Fontela e Combarro, no Concello de Poio. A intervención cun orzamento de 1,7 millóns de euros permitirá actuar nun tramo de preto de 2 kilómetros. En total, casi 2 kilómetros, un novo itinerario peonil de 2 metros de ancho para garantir pues, desplazamentos cómodos, desplazamentos seguros e accesibilidade ao que son os usuarios vulnerables, que é o que buscamos, seguridade viaria, pensando fundamentalmente nos usuarios vulnerables e que aproveitamos para executar outras actuacións complementarias. Esas actuacións complementarias teñen que ver coa construción de dúas rotondas o mobiliario urbano, as luminarias ou as marquesiñas. Aproveitando a intervención da Xunta, o Concello tamén está renovando as canalizacións da zona. A renovación de todos os servicios necesarios, tanto de agua, cantarillado, pluviales, que é importante facer unha obra que solo sea parte de arriba, senón se mellora o que hai nas tripas, pois estaríamos cometendo un grave error. A visita ás obras tivo lugar dous días despois de que o Concello de Poio criticase a Xunta polos seus investimentos na PO308. Unha das principais demandas do goberno local é que se actúe no tramo entre a Porteliña e a Barca. A Consellería sinalou que para desenvolver proxectos é necesaria a colaboración e non a crítica. Pola súa banda, o Concello tendeu a man a chegar a acordos. Nos estamos abertos a buscar un convenio de colaboración, de financiación tamén, para mellorar o que é o tramo máis urbano do noso concello, máis urbano, máis poblado, e que necesita esa actuación. A fórmula é de colaboración, de ser aliados. Se encontramos muros, se encontramos pois críticas, é moi difícil traballar e, polo tanto, eu a miña disposición de seguir avanzando e mellorando a estrada, pero nas fórmulas que creo que son as aceitadas, que é a colaboración e non a confrontación. A marxe do que aconteza no futuro co tramo entre a Porteliña e a Barca, as obras entre Combarro e a Fontela teñen un prazo de execución de 18 meses, co que se agarda que se rematen no verán do 2024.